A Pobra convoca a veciñanza a unha asamblea este mércores para explicar o novo contrato de recollida de lixo. O obxectivo é mellorar o servizo, aumentar a reciclaxe e facer o sistema de tasas máis xusto. O Concello da Pobra vende anunciar a convocatoria dunha asamblea veciñal para mañá, mércores 8 de outubro, ás 8 da tarde, no auditorio da Biblioteca Municipal. O obxectivo é explicar á veciñanza o proceso de licitación do novo servizo de recollida de residuos sólidos urbanos. Queremos tratar coa veciñanza pois a nova licitación que temos do Servicio de Recollida de Residuos Sólidos Urbanos. Estamos xusto nese proceso, traballando en el desde fai meses e queremos que a xente coñeza un pouco pois, as alternativas que temos para a recollida de lixo. Hai, digamos, unhas opcións que son máis continuistas co que temos, pouco ambiciosas, e outras que son moito máis ambiciosas que requiren tamén pois, de colaboración cidadana máis importante. O Concello leva meses traballando neste novo contrato, que pretende mellorar os resultados actuais da recollida selectiva. A día de hoxe, as cifras seguen sendo baixas. A xente o que ten que facer é separar correctamente en orixe. E non o fai, non o facemos correctamente. En moitos dos contenedores, antes decía que o vidro estaba moi mal, realmente o que mellor está, non? O 50%, quero recordar. O 50% do vidro que producimos vai para o contenedor correcto, pero que o 50% do vidro que non vai para o correcto pesa moito. E todo o que pesa e que temos que mandar a Sogama é algo máis que temos que pagar. Entón, temos que mellorar nas fraccións en todas elas. Estamos tamén moi baixo no nivel xeral de lixo que se separa correctamente. Quero recordar, bueno, non vou a dar as cifras, o 19%, o 14%, bueno, unha cifra moi baixa, e que a lei marca que debíamos estar xa superando o 50%. Entón, temos que avanzar nese sentido. E, bueno, o novo sistema esperemos que veña a colaborar en eso. A nova licitación busca non só un servizo máis eficaz, senón tamén un sistema de tasas máis xusto. Porén, recoñecen que o cálculo non é sinxelo. Intentar tamén ser máis xustos, que exista máis xustiza a hora de cobrar o recibo, porque, bueno, a lei tamén marca que debe de pagar máis que máis produce e menos quen produce menos. Eso, como, bueno, calquera pode intuir, é un pouco complicado saber exactamente que produce cada veciño e veciña, pero sí que se pode facer, pois, o mellor cos grandes produtores ou con determinado tipo de establecementos que temos no noso concello. O goberno local asegura que, dunha forma ou doutra, o servizo mellorará, pero quere escoitar tamén as achegas e propostas da cidadanía antes de tomar unha decisión definitiva. Explicaremos a xente que teña interese en coñecer como se atopa este proceso e que quera facer as súas propostas. Estaremos ali para escoitalas e escoitar as súas queixas e reclamacións, por suposto. A reunión servirá tamén para amosar os datos actuais de reciclaxe e debater medidas como a instalación do quinto contenedor ou novas campañas de sensibilización. E incluso quen fai a separación correcta na casa e despois, cando chega o contenedor, non o deposita. Eso é o, digamos, o máis lamentable, porque despois o traballo é separarlo na casa, non despois depositalo correctamente. Pero, bueno, si hai quen se esforza, evidentemente. Pero todo o que vai mal separado, a xente que ten que saber é que é un perxuicio para o Concello, que ao final a lei nos vai obligar a repercutir no cidadán. A lei actual o que di é que o que custa nós temos que cobrar a tasa, non podemos decir, bueno, pois vamos a ser generosos e vamos a baixar a tasa e xa se fai. Non, a lei di que o que custa é o que temos que reflexar na tasa. Entonces, canto mellor se separe, máis barato vai ser para todo o mundo. Dende o Concello lembran que a cita este mércores pode ser clave para definir o futuro da xestión dos residuos do municipio.